Bos días, benvidos ao noso Tico Diario. É venres 20 de maio e comezamos. Hoxe imos ao noso concello, na comarca dos Ancares. Baralla ten moitos lugares de interese, como a Torre de Piñeira, a Igrexa de Santa María, Madalena ou as pontes de Covas e Senra. Pero, sen dúbida, un dos seus maiores atractivos é o río Neira. Vexamos o seguinte vídeo. O río Neira baixa Paseniño pola área recreativa de Baralla. Este afluente do Miño é lugar privilexiado para a pesca ao longo do seu percorrido. A maioría pescamos a cucharilla, que é un señuelo de lance e recollida rápida, pero pois agora está se poñendo moito de moda pescar a ninfa, que é como un perdigón pequenico, vai polo fondo do río, e outros a pluma, que é así lanzado, cola de rata. Ás beiras do Neira naceu hai uns meses unha asociación de pescadores afeccionados. A asociación, en principio, fixérona para intentar que se limpie un pouco o río e para traer os campeonatos autonómicos, nacionales, aquí a Baralla e que veña xente a promocionar o río Neira, que é o que está ben, traer xente ao pueblo. Para coñecer estas terras, nada mellor que as rutas de sendeirismo. Temos a ruta de Arandero, temos tamén unha ruta que vai pola carretera de Laxes hacia a carretera de Aranza e aí temos o Pazo de Aranza. A conservación do patrimonio natural e artístico de Baralla preocupa aos seus veciños. Desde a Asociación Aportados Ancares Baralla estamos intentando, a finalidade desde o principio foi dinamizar o pobo, darlle un pouco de vida. E teñen plans moi concretos. A Ponte dos Mazos de Nera de Rei, que está un poquinho deteriorado, estamos intentando a ver se o Concello, o Patrimonio, nos axuda un poquinho a restauralo. Os máis novos tamén contan para as actividades que organizan. Invitámosvos a que colaboredes con nós en todo o que fagamos para os nenos e para os xóvenes, e, para todos en general. É superimportante para nós os nenos e a xuventude na asociación. Especialmente para eles. Unha primeira xiñastrada de xiñasia rítmica, onde participarán 5 clubs. Estamos encantados. Será o domingo 22 de maio a partir das 4:30 da tarde no pabillón municipal. Deixamos o concello e seguimos con máis noticias de actualidade. Bos días, Alba, que nos traes hoxe? Bos días, Diego. Pois verás, de Baralla imos agora ata Outeiro de Rei, porque ali tivo lugar este sábado unha iniciativa das que deixan moi bo sabor de boca, a que protagonizaron uns 200 nenos e nenas na cociña de Somos Chef. O obxectivo, recadar fondos para outros nenos os afectados polo cancro. Os pequenos chefs demostraron inxenio culinario neste novo éxito da Asociación Lucense Somos Unidos polo Cáncer. Vexan. Siempre que vuelves a casa, pillas en la cocina. Coas mans na masa, así collimos a oleada de nenos e nenas que participaron no Somos Chef. Sí, 200 nenos que se apuntaron aquí a este proxecto que a Asociación Somos Unidos polo Cancro pois estamos levando a cabo aquí en Outeiro de Rei. Centos de mans solidarias cociñando con ingredientes caseiros como estes. Pringa ten moitas mans, moi divertido. Para iso contaron con dous grandes do arte culinario, o chef do restaurante España e do Apetéceme. Vamos poñer a todos a cociñar e sacar 200 empanadas daqui, a ver como facemos. Queremos que o pasen ben. E de paso, se podemos axudar ca asociación e poden colaborar e ganar algo de cartiños que fan falta, pois sempre están benvidos. Solidariedade, diversión e alimentos saudables, ingredientes máis que suficientes cos que estes mini chefs deron renda solta ao seu enxeño culinario nestas cociñas. Temos feito verduras con nenos, cocelas ao vapor, cociñalas eles e chegaron dos pais e dicían: "Mira, papá, fixémolo así porque non perde as vitaminas nin a clorofila." Claro, eso ti explicas a un neno e non tal, pero si lo fai e lle explicas mentres o cociña, creo que é a mellor maneira de chegar a eles. Porque levar unha dieta saudable desde idades tempranas pode previr a larga moitas enfermidades. Una media prevención tanto para niños, para los adultos, para los padres, sobre todo para que entiendan lo importante que es la alimentación. Y sí, es vital, y sobre todo para evitar quizás no problemas con el cáncer, pero sí problemas de obesidad, sobrepeso, diabetes, etc. Unha xornada apetecible que tamén serviu para anunciar outros sorrisos solidarios. Esta é a ambulancia coa que os de Sonrisa Nómada percorrerán durante 6 semanas os 16.000 kilómetros que separan a Lugo de Mongolia para recadar fondos. Vamos a facer un rally benéfico o próximo xullo, o que recordemos vai ir destinado a dúas asociacións, unha en Mongolia, porque vamos a ir desde Lugo hasta Mongolia, de iso vai consistir o rally.
e a outra é a de Lugo, que somos Unidos polo Cáncer. Os fondos recadados nesta iniciativa irán destinados ao recente proxecto Somos Casa. Queremos abrir un piso donde a xente con cancro na provincia de Lugo pois teña donde poder acudir si pasa moitos días ingresado, tanto o paciente como, por exemplo, a persona que está con él. Porque en Lugo as mans amarelas cada vez son máis. Pasamos agora á crónica internacional. Cruzamos o Atlántico rumbo aos Estados Unidos. Imos a Nova York. Ali atópase a nosa enviada especial. Bos días, Aida. Como está a situación nestes momentos? Bos días, Alba. A situación aquí segue sendo moi complicada e moi lonxe da normalidade. Apenas circulan vehículos polas rúas. Ademais, todos os establecementos están pechados e ningún neno foi ao colexio dende o furacán alcanzou a costa americana. Os refachos alcanzan os 500 km por hora. De feito, é difícil manter o equilibrio para facer esta conexión en directo. Así que devolvemos a conexión ao estudio. Un saúdo. Vaya sorte teñen en Nova York, que non teñen que ir á escola. En fin, de volta ao noso país. É o momento da nosa especial. Ti conquisa. Bos días. Hoxe no espazo da Anquisa facemos a seguinte pregunta. Cal é a túa rede social favorita? WhatsApp. Bueno, pero a min contéstame ben. Dame un porqué. Porque sí, pues me gusta. Bueno, vamos a preguntar aquí a outra compañeira que teño ao lado a ver se cambia algo de opinión. WhatsApp tamén. Bueno, debe ter eso moitos fans ou algo, non sei. A ver que opina a miña compañeira de diante. Pouco. A ver, dinos, cal é a túa rede social favorita? WhatsApp. E por qué? Porque sí. Bueno, visto que o WhatsApp ten tanto éxito, voulle preguntar aquí ao meu compañero de atrás cal é a túa rede social favorita excepto o WhatsApp. Facebook. E por qué? Porque sí. Bueno, visto que os meus grandes compañeiros non teñen moito que decir, isto é todo e ata pronto. Moi interesantes esas respostas. Ata aquí a actualidade. Así despedimos hoxe o noso Tico Diario. Agradecemos a colaboración de Cepirius de Moreno, de Baralla, así como a todos os que fixeron posible levar este programa adiante. Pasamos á información meteorolóxica, da man da nosa muller do tempo, Noa. Moitas grazas e ata pronto. Moitas grazas, compañeros. Imos ver que nos vai a deparar o tempo estes días. A imaxe do Meteosat móstranos pois que se acerca unha borrasca con nubes polo norte, pero a tendencia é a que vayan a desaparecer nos vindeiros 2 ou 3 días. Que vai a pasar máis na nosa comunidade en concreto? Continuarán as nubes, irán aparecendo un pouquiño raios de sol no centro da provincia. En Lugo en concreto e ademais en Baralla, pois sairá o sol esta tarde, así que se vos animades poderedes sair á rúa e disfrutar dunha tardiña de sol. Vémonos mañá, saúdos a todos.